Pois as sensacións son moi boas porque, bueno, a predisposición dos xogadores foi moi boa e nos adestramentos a verdade é que entrenaron moi ben. Entonces estamos moi ilusionados con esta primeira fase do Campeonato de España. Sabemos, lóxicamente, que temos un rival duro diante mañán e, bueno, vamos a por todas, cos pés no chan e intentar facelo o mellor posible. Neste momento nós estamos centrados en Asturias porque, lóxicamente, é o primeiro partido. É certo que o sábado tamén nos enfrontamos a Melilla, pero primeiro vamos partido a partido. Entonces, de Asturias sabemos que é un rival bastante físico, que ten xogadores con moito físico e que, bueno, mete moita xente detrás do balón, temos información deles e, bueno, intentaremos neste campo que é de reducidas dimensións, pois, adaptarnos o mellor posible e buscarlles os seus puntos débiles. Unhas sensacións perfectas, moi favorables a noso favor, con moitas ganas e moita ilusión. Temos unha información que son dúas seleccións que non podemos deixar olvidadas, que siguen sendo as mellores da súa comunidade, os seus xogadores. Hoxe á noite xa falaremos co míster e veremos mañá ao que nos enfrontamos. Un orgullo, unha ilusión increíble, pillar todos os días ca mesma ilusión. Estar aquí 2 anos, como ben diste, fala moito de Galicia, do adestrador e de todos os xogadores que competimos día a día para estar aquí. Non temos ninguna dúbida que vamos a sair a gañar e se saímos con toda a ilusión vamos a conseguir o noso obxectivo.